Os bonos de desconto da Xunta de Galicia para realizar compras no comercio de proximidade poden descargarse dende de OSE. Cada cliente disporá de 30 euros que se irán consumindo en función do valor de compra realizada nos establecementos que participan no programa Bono Activa Comercio. A Xunta de Galicia vende de informar que dende de OSE os galegos e galegas poden descargar os bonos de desconto para consumir no comercio galego a través da iniciativa Bonos Activa Comercio da Vicepresidencia Según a Consellería de Economía, Empresa e Innovación. O objetivo é reactivar o comercio local dinamizando as vendas nos establecementos de proximidade. O programa conta cun orzamento de 10 millóns de euros cos que se prevén movilizar 55 millóns neste sector e chegar a 330.000 clientes a través de bonos de desconto de 30 euros. Os clientes interesados deberán registrarse na web Bonos activa comercio.gal e poderán descargar os bonos desconto de 30 euros a través dunha aplicación móvil. O importe de cada bono iráse consumindo en función do valor da compra. as compras iguais ou superiores a 30 euros terán un desconto de 5 euros, mentres que as compras iguais ou superiores a 50 euros xes corresponde un desconto de 10 euros. Nestes momentos, hai máis de 2.500 establecementos aceridos en toda Galicia que conta con distintivo que os identifica como participantes. Nestes...